Vilagarcía deseña as súas contas para afrontar un 2021 marcado pola crise da COVID-19. O orzamento para este ano ascende aos 31,3 millóns de euros, un 5% máis que o do ano pasado e, segundo o goberno de Alberto Varela, o máis ambicioso da última década. Este orzamento non pode ser alleo á realidade que sufrimos o ano pasado, que vamos a pasar polo menos unha gran parte deste ano mentras esa vacina non faga os efectos que estamos todos desexando. Por ese orzamento que presentamos é o orzamento que necesita nestes momentos a nosa cidade. O Executivo Socialista mantén a conxelación dos impostos municipais a gas ou IBI. Tamén aposta polos investimentos para dinamizar a economía local con axudas directas ao comercio, á hostalería e ás empresas máis golpeadas pola crise da COVID e mantendo iniciativas de fomento do consumo como a campaña de bonos Son da Casa. É a necesidade da administración local de botar unha man a aqueles sectores que peor están pasando, axudar a xerar emprego dentro das nosas limitacións, axudar a aqueles sectores ao noso comercio, porque se os nosos comercios pechan, de nada vale seguir humanizando calles e temos os locais vacíos. O capítulo de investimentos está dotado de 3,8 millóns de euros. Con esta partida fondarase no modelo de cidade do Executivo Socialista. Os proxectos máis ambiciosos son a reforma do edificio do Liceo Casino para acoller a Biblioteca Municipal con 1,5 millóns de euros e a reforma integral do pabillón número 1 de Fontecarmoa con 800.000. Para abordar estes outros investimentos, ademais de buscar a colaboración de outras administracións, o Concello solicitará un crédito de 3 millóns de euros. Por que temos a necesidade de acudir ao préstamo? Pois, como xa o dixemos, porque non se subiron os impostos da nosa cidade e se queremos facer inversións e porque a saúde económica deste Concello se o permite, temos unha economía moi saneada, pois vamos a facer ese esforzo inversor porque a nosa cidade o necesita. Os orzamentos recollen, entre outras partidas, 300.000 euros para o proxecto de camiños escolares seguros, 200.000 para a compra dun baixo para o Departamento de Servizos Sociais ou 150.000 para avanzar na reforma do Parque do Cabadelo. Ademais dos 31 millóns de euros, un 37% destínase ao gasto de persoal e outro tanto aos gastos correntes. O Goberno levará as contas a pleno o xoves da vindeira semana, respaldadas pola maioría absoluta dos socialistas na corporación.